O sorteo do Abonoloto volveu a chegarse á comarca do Salnés, concretamente ao establecemento hostaleiro Barileza Pizza Pool de Dena, un negocio que ademais de ter unha ampla carta de comidas tamén se ocupa da administración de lotarías. Tras máis de 7 anos aberto, Abonoloto sorriulle co premio de segunda categoría. Isto foi a Abonoloto. Abonoloto tuvemos 5 números máis o complementario, que se chega a ser un máis, falamos de 4.700.000 euros, e demos 92, o que foron, 92.000 euros. Polo de agora descoñécese quen é o afortunado do boleto selado, pero dende o establecemento confían en que se trate de algún veciño de Dena. Bueno, aquí va moito turista tamén, porque traballamos cos hoteles de aquí da zona, pero en general, de momento, aínda estamos co cliente habitual de todos os días. Por eso pensamos que será seguramente de aquí da zona. Se fora no verán, pois, habría máis posibilidades que fora xente da fora. Dende o establecemento sinalan que xusto recibiron a noticia do premio uns minutos despois de poñer o santo no bar e mostran a súa ledicia por repartir sorte. Moi ben, cando che dan a noticia, pois os pelos de punta, a emoción é o máximo que espera un lotero, dar un premio. Agora agardan que este premio tamén lle repercuta e que máis clientes se acheguen a selar os seus boletos. Pois a verdade, a primeira vez que demos un de 9.000 hai varios anos, pero según experiencias con que tratamos xente que traballa nesto, pois repercute sobre todo nos primeiros 15 días, porque a xente emocionase máis, e digo, vamos ali que tocou, e veñen a conocer o local, iso é a mellor publicidade que che pode dar un punto mixto de lotería. Para os que queiran probar sorte no Barileza Pizza Pool, o establecemento atópase situado na rúa Ponte de Dena, número 5.